era afillado do noso Bartolomé. Ese señor chamase precisamente igual que o seu padriño, Bartolomé García de Bamonde, e foi sacerdote en Amaiante. Pois José Manuel García Iglesias pensa que a figura que tedes aquí de un San Bartolomé, que co seu cuchillo, a iconografía tradicional de San Bartolomé, ten unha F que é un féquit, é como se fora unha firma de yo soy Bartolomé, vale, pero claro, José Manuel o que non sabía é que o afillado de Bartolomé chamábase igual que Bartolomé, e que tamén foi sacerdote. Pois precisamente, contemplando diferente documentación, a man dereita, o que fixo esta representación, vai ser este afillado, e non o propio pintor de Bangra. Pero igualmente son unhas pinturas moi importantes en esta fotografía ás veces completas, porque ben sabe don Camilo que hoxe en día faltalle o 25% do que podedes ver nestas imaxes. E por desgracia ten unha cantidade de unidade que cumpría sacar e protexer, porque ao final son pinturas que teñen 400 e pico anos, e non é normal que existan, pero se hoxe en día podemos facer algo para recuperalas e que non se perdan para sempre, é o noso deber. José Manuel García Iglesias, aquí tedes unha carta que nos enviou a Asociación de Amigos do Patrimonio, é un informe elaborado que tamén ten o Concello, que tamén teñen outras institucións, no cal vamos a intentar, por medio do patrimonio, por medio do Camilo, que por certo, agora que está aquí, o feito de que as pinturas que podemos contemplar agora en lugares existan tal e como as coñecemos, gracias a él, a súa labor desde o momento que chegou a parroquia de Mugares. Por certo, é unha cousa que te agradezco personalmente. No, é verdade, Camilo. Aquí temos un informe que intentaremos entre todos, as institucións, entre todos os veciños, todos os amantes do patrimonio, que estas pinturas que se queredes comprobar agora vedas en directo, que se están esmagando, non se perdan. E bueno, nada máis, agradecervos a compra do libro, agradecervos o apoio ao patrimonio, e o que quería descoñecer un poquinho máis de Bartolomé, xa saber que isto para sempre. Salimos cuando queráis, los que quieran. Vale. Boas. A todos los que quieran vir a visita, vamos a ir ahora. A iglesia está a unos metros. Llegamos en 2 minutos, como moito. Así que